O Concello de Boiro estuda, xunto coa Federación Galega de Fútbol, as posibilidades de ampliar o campo de fútbol de Barraña e renovar a gradaría. O presidente da Federación desprazouse ata Boiro para coñecer as instalacións e as propostas do Club Deportivo para renovar o campo que conta xa con máis de medio século de actividade. Son instalacións municipais moi antiguas, aínda que é verdade que temos un lateral, unhas gradas novas de non fai moitos anos, pero a grada principal xa ten moitísimos anos e creo que é hora xa de empezar a traballar na mellora desta instalacións. Hasta agora, se están facendo pequenos mantenimientos, pero creo que é o momento de facer unhas instalacións acorde ao nivel do Club Deportivo Boiro. Para iso xa levamos moito tempo traballando, dándolle moitas voltas como facer, que é o que queríamos facer, o que queremos facer. E, si é verdade que temos a ventaxa que o recinto ten posibilidade de ampliarse. Dentro do Pexón temos unha zona na parte de atrás do campo de fútbol grande, que está como zona dotacional deportiva. A nosa intención é facernos con esos terreos e facer un gran proxecto, e un proxecto de, chamémoslle cidade deportiva, e ter instalacións municipais de fútbol centralizadas non só en Vistalegre, sino tamén aquí en Barraña. Evidentemente hoy vamos a conocer este proyecto que ya por encima, a través de nuestro anterior presidente, le conocíamos, pero hoy con mucho más detalle, y evidentemente dentro de las líneas de trabajo del nuevo equipo directivo de la Federación Gallega de Fútbol, evidentemente está el estar cerca de los clubes y compartir aquellos proyectos que de alguna forma dignifican, en este caso, la modalidad del fútbol y sobre todo de un club con tanta solera como es el Club Deportivo Boiro. Nos últimos meses teñense acometidas algunhas melloras coa construción dunha zona de oficinas e sala de reunións para a actividade administrativa do club. Empezamos por facer estas novas oficinas que as cambiamos ca colaboración do Concello desde fai 4 ou 5 meses. Creo que era super necesario que tuéramos un sitio onde poder reunir e recibir os nosos socios, que son os primeiros mentores desta entidade.